Señoría, Palla nos deixan vostedes a peor situación económica, a peor situación laboral. Nos deixan vostedes a peor herdanza que pode coller un goberno. A pesar diso, señoría, eu lle propoño. Vamos a acordar o control do déficit público comprometido en Madrid e comprometido co seu partido na Unión Europea, sí ou non. Vamos a apoyar os autónomos de Pemes sí ou non vamos a apoiar unha reforma laboral centrada no emprego, señoría, conte co Partido Popular para todo isto. Moitas gracias. Por eso, señoría, creo que temos que seguir traballando. E hai algún dato que creo que é razonable. Por exemplo, o índice de producción industrial. Dos 31 meses de legislatura, 26 meses levamos cun índice de producción industrial superior á media de España. Por exemplo, o emprego industrial temos máis emprego industrial que a media de España. E, por exemplo, o saldo comercial de Galicia. En Galicia hai máis exportacións que importacións fronte a media de España. Máis nada, moita gracia. moitas gracias.